A conselleira de Infraestruturas e Vivenda, Etel Vázquez, coñeceu de primeira man o funcionamento do transporte compartido nunha das rutas nas que os acompañantes dos escolares do autobús están a empregar tamén en fase de probas unha nova aplicación que reforza a seguridade dos nenos no transporte, que informará aos pais da chegada dos seus fillos ao centro de ensino. E hoxe estamos aquí tamén para comprobar unha nova aplicación en probas que, dende logo, axudará, dende logo, a acompañante a ter un maior control dos alumnos que suben e baixan e tamén, ter os pais, cando este totalmente operativa, que chegue unha confirmación de a chegada do propio alumno ao centro educativo, tamén da subida e baixada do propio fillo, non? Unha confirmación en tempo real e personalizada a cada un dos pais. Polo tanto, traballando polo transporte público, avanzando por un transporte público máis útil para os veciños, especialmente para o rural, un transporte público máis sostible, dende o punto de vista económico e, sobre todo, tamén medioambiental, e un transporte público máis moderno, aproveitando as novas tecnoloxías, modalidades de transporte, aplicacións, iniciativas que replicaremos o ano que ven coa segunda fase do Plan de Transporte Público. A titular de Infraestruturas valorou moi positivamente a posta en marcha do transporte compartido no seu primeiro ano de funcionamento en Galicia, o que permitiu que máis de 100.000 persoas puideran aproveitar as prazas baleiras dos autobuses escolares para facer os seus desplazamentos cotiás. Segundo ela, a iniciativa é unha aposta clara da Xunta por un modelo de transporte público colectivo, con máis servizos para os veciños e tamén máis eficiente e máis proveitoso para a sociedade.